esfíntes e a auga. Isto é, por texto número 10, os fármacos. Caso singular, o do intestino, cavidade de 2 entradas, lista para o paso ao novo universo logo da gran explosión. Unha lanterna sonora, máxica, un cantil de palla, unha cachopa antigua, un vasal de inteligencia onde aniñar cando o temporal humano, polo desexo das serpes, unha pasaxe. Definitivamente un milagre. Ao non existir xa a humanidade que poda sementar o cabazo e erguer o cabaceiro, o texto é unha nave espacial cara ao confín da Terra. Unha ética, tanto como unha estética, un modo de expresión. Eu, narra a lúa. O cristal líquido confórmase como un testemunho raro, extraño, que o decretar a memoria trae ao presente o esquenzo. É un océano de cornetas, un delirio de lirios, un sacrificio, sobre todo un sacrificio. Enmudece, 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 enmudece. Hai aquí unha crise, unha gran depresión que parte o libro en 2 metades. Comeza a sangría. O corazón de Iris será exposto sobre unha superficie vegetal sobre a que ha popular antes de ser asesinada. Por se metaforsear en Arra. Un colapso. No 21, a liña que traza a fiadora enxerga un pensar que vai cara ao corazón da narradora e cara aos nosos vosos corazóns. Así, dicimos que de 17 a 21 o cristal líquido é unha depresión que ha de desbordar un umbal ao facer arrítmicos, ao tempo que veciños, os tempos da memoria, da violencia e dos días. O cristal líquido é unha moto trucada. Que bonito, moitas gracias.